callos de Meis. Ole! De festa En festa! Moi boas, festeiros e festeiras. Hoxe atopámonos aquí no corazón do Salnés, na festa dos Callos de Meis. Xa estamos na 34ª edición, que se di pronto, verdade? Xa estivemos na BTT e ora vamos a mirar e vamos falar cos fieles comensales que cada ano veñen ata aquí a probar e a degustar estes pratos tan típicos da zona e xente que tamén nos ven a visitar de outros lugares. Comenzamos o de Festa en Festa.
Levas moito tempo esperando aquí na cola? Pois nada, 10 minutos. 10 minutos, Sí. e te acabas de chegar entón, non? Sí, se leva uns anos vindo, Ajá, moi ben. e repetindo, E non? repetindo, mentre se pode. Mentre se pode, ves ti só, ves con alguén? Sí, no, ca muller. Pasa que ela está en outra cola, eu aquí collendo os tickets. Porque hai dúas colas, non? Claro. Unha é para levar para casa, Sí, outra para coller os tickets para levar para casa. Esa é a cousa. pois espero que sigas vindo máis anos. Sí, eso tamén. No, eu son de Ribadumia, pero daqui veño todos os anos buscar os gallos. Ah, eres fiel aos Sí, callos, non? home, loco. Gustanche? A min encantan. Este ano que pasa que se cambiaron de cociñeiro a ver como está a historia, pero bueno. penso que eu teñen un fíome- Eu fíome, Penso que teñen un bo segredo aí guardado. Vale, se teñen a documentación guardada, entón... Xa viñemos ayer a San Viento e agora viñemos buscar os callos. Ui, que pero vades levádolos para casa. Si, vacas. A ver, contade Hola, un bos pouco. días. Desde canto empezades a facer isto, xa de boa mañá? Que hora empezades cos fogóns? Contame. Bueno, os fogóns, os callos xa están feitos de onte. Ah, xa están feitos de onte, Sí, xa están vale. feitos de onte. Nos viñemos ás 9 da mañán. Ás 9 estabades Ás aquí. 9 estábamos aquí para empezar a partir o pan, a encher en bolsas, as cucharillas, as servilletas, e agora para empezar a servir os callos. Podías decirme unha aproximación de kilos de garbanzos e de carne que fan falta? Moitísimos. Para 6.000 racións, por lo menos. Cantas? 6.000 racións. O segredo deses callos para que queden tan espesiños de cocción, Bueno, os artículos, a materia prima. a materia, prima é moi importante, o garbanzo, a pata, o chourizo, todo. Aí estaría o segredo, Aí, ou habrá sí. algunha cousiña que non me podas contar, pero despois que non si sei, hai. este ano hai novo cociñeiro. Ai, non cociñeiro, así. Probarémolos. Algo me comentaron, algo me comentaron. Probarémolos de momento, esperemos que salgan tan bons ou mellor cos outros anos. Cantas botellas de boviño vades vender aquí? Entre 3, 4.000, sin contar agua, más o menos. Sen contar agua, madre mía, mira que se vende, Otras tantas, imagínate. E tamén a levan para casa como os callos, non? Hombre, mira aí, desde las 10 de la mañana. Desde Imagínate. xa levan aquí. Ti canto levas aquí? 16 años. Es igual, entre 5, 6, 7.000 personas más o menos. ¿Quieres probarlo? Claro que quero probarlo, como non? Non, estou aquí, non vou probar o viño. Un brindis por este boviño do Salnés. Por San Benito. Veo que veiche preguntar se levabas moito vendido, pero vexo que non paras. Non, aquí non paramos, dende que abrimos aquí non se para. Sen parar. Sí. Desde cando levades aquí de tempo xa? Desde as 11:30 da mañá. A las 11:30 da mañá, e xa levades vendido? Pois levamos 151 entradas. Madre mía, iso é unha maravilla. Ben, vai a bo ritmo, vai ao ritmo de todos os anos, máis ou menos venderase a mesma que todos os anos. O tempo acompaña para comer os callos. Fantástico todo. Sí, a verdade é que cambiaron dun cociñeiro, é un profesional da hostelería, entón eu entendo que vai salir moi ben. Que seguimos aí con Sí. gran éxito e pa diante. Sí. Que tal? Ben. Como se respira o ambiente aquí? Ben, ben. As expectativas Sí. parece que están altas, non? Sí, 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 están altas. Xa dando a primeira mañá, Sí. hai moita xente. Hai moita xente, sí, sí, sí. Seguramente repetirás. Sí. Para levar así para poder comer na casa e tamén comer así coa familia un pouco este día de hoxe. Para non perder a tradición tamén de estar aquí, Sí. non? Con tanta xente, aparte xente que ven de fora. Vende fora, tamén estamos aquí os veciños aquí celebrando este tradición anual e moi boi, é iso. Cada ano pois se repite. Pois logo probades uns e vedes aquí os callos aquí de Meis. Temos unha cola para comprar os tickets e hai outra cola que están esperando a que cheguen os callos, que Porque, deben de claro, estar a chegar. Aquela cola que a que é para levar Isto é para levar para casa, exactamente. Despois hai outra cola noutra zona para consumir aquí e participar da festa. Pasa que hai moita xente que sí que ven para levar para casa,
porque ten invitados na casa normalmente. Que expectativas tendes para este ano? Vender moito máis? Pois está un día estupendo para consumir os callos. Mira, o ano pasado creo que consumimos, o sea, vendimos 1157 para a casa, pois este ano estamos prácticamente xa na mitad. Que lindo, O sea, que eu penso que vai, promete. Promete. Sí. Entre o día que se quedou, que fai calor e non fai ese sol agobiante, non? Efectivamente. Con un pouquiño de brisiña. Pero sempre pola festa dos callos eu sempre lle digo á xente non vos preocupedes que ven un día ao caso. Será cousa de San Bieito? Pode ser. Seguramente. Pois moitísimas grazas. E de Marcón que vindes aquí todos os anos? Casi todos os anos. Que triunfan son os callos, é con lo que vexo, Os callos, sí. Os callos están bons. Claro. Ti tamén ves todos os anos? Sí. Mentes poida é de vir. Acompañadas de viño, imagino, non? Sí. O viño que non falte. Que hai xente que toma auga. A agua cos callos non cae ben. Se caen pesados. Bueno, pois o día para comer os caños sí que acompaña, sí. É mellor que este día que este así un calor asfixiante. Aquí encontrome con o novo cociñeiro deste ano, contame. Hai algún segredo especial ou vas a seguir co mesmo? No, segredo ningún. Eu creo que seguimos a línea da persoa que os facía antes. Eu o único que si fago son os callos un poquinho ligados, vale, que estean a salsiña para mollar salsa, vale? Pero seguimos a mesma línea como fan sempre. O sea que para non perder a tradición, a costumbre e nada, perfecto. A verdad que levamos desde as 4 da tarde hasta ahora. O sea que casi 20 horas. Casi 20 Genial, horas. sí. Que se di pronto, Son moitos kilos, hai máis de 2 toneladas entre carne, garbanzos e demais. A verdad que... Pero bueno, ao final o resultado está aquí. Fieles ou... Sí, eu son fiel, fun sempre. Todos os anos, Todos os anos, son de Barrantes. De Barrantes, se ves aquí todos os anos a tomar a callada. Veño eu a máis outro compañeiro, comemos aquí uns callos, nós os dous, a máis levamos para a casa. E máis levades para, o sea, comedes aquí, máis levados para casa. Na casa xa é para a muller, para os fillos e todo eso. Ali eu xa nos como. E levades a cunca ou levades... Levamos a cunca, levamos as dúas cousas. A cazueliña tamén, sí. Somos bastantes, tanto eu como a muller e os fillos, bastantes... Inda onte fomos acambados a San Benito, a oír unha misa. Bueno, somos dunha tradición que nos gusta, somos católicos, máis ben. Moi boas, amigos. Levades moito tempo esperando ou pouquiño? Pouco. Pouco tempo, iso é bo, porque coa xente que hai, sodes privilegiados, Bueno, sí, madrugamos un pouco. Hai que madrugar sempre, Que imagino, remedio non? queda. Que va de ser, levades aquí 3 racións, non? Ou máis? Ou hai máis por aí que venden como... Somos 5. Sodes 5, o sea, 5 da mesma familia ou amigos? Da mesma familia. Ele é a primeira vez, eu non, eu xa vi máis veces. Pero xa che dou a probar seguro, non? Eso sí. Contame, aquí vindes todos os anos, non? Todos os anos, estamos aquí, somos aquí de mes, é que mellor que tocar na casa. Eso animades aquí a festa dende primeira hora da mañá. Desde primeira hora, empezamos aquí xa, e agora chegou o camión cos callos, a comer e a bailar, para fazer digestión e sitio a comida. E a preguntarvos se comereis, pero ainda non. Ainda cedo, pero ímonos comer, Daqui non marchamos sin probar os callos e un bo viño tinto, ou blanco, ou que nos boten, da igual. Que non falte. Cheo. E quen é o que máis come daqui da charanga? O que máis come, pois, eu non sei, o dos platos, que... Sí. E ese que máis come? É moi comedor. Carai. Día, pero sí, é un bailarín. E cal é a canción que máis vos piden, que a melodía que máis queren que toque? Pois,
Depende, eso para gusto. Pídenos a morocha, pídenos paquito de chocolatero, pídenos pasodobles, que viva España. Ao final, según Según a persoa. a persona e o ambiente, pídenos de todo. Ola rapaces, está sendo un día maravilloso, un día espectacular. Este cheiro a tradición encántame aquí na Festa dos Callos de Meis. Temos que dar paso a publicidade, pero nada, estamos con vos e seguimos de festa. Fisiosalnés. Tratamos a túa saúde con fisioterapeutas colexiados. Infórmate dos descontos en bonos e carnet xoven. Agrovilanoviña. Novas e modernas instalacións con ampla oferta de produtos de alimentación e accesorios para as túas mascotas. E todo para o teu xardín, flores e árbores ornamentais. Supermercado Vilanoviña. Con Mercamás seguimos ofrecendo a mellor calidade en froitas e verduras do país e produtos de primeira na nosa carnicería. Piscinas Salnés. Creamos a piscina coa que soñas, en deseño, calidade e prezo, equipamento e mantemento de piscinas. Estación de servizo Cepsa Vilanoviña. Repostaxe, área de lavado e tenda Carrefour Express. Pregunta polos nosos plans de descontos. E aislamos, aislamentos térmicos e acústicos, impermeabilización de terrazas e fachadas e traballamos en Pladur. Muy bien, la fiesta de los Callos es una maravilla. ¡Que viva de festa en festa! Somos 4 e os 2 compañeiros que son da fora. Ajá. Non sei se los vías de aquí, entón? No, xa estaban eles aquí cando nos compartirmos a mesa con eles. Ah, vale, eles se chegaron antes que a ti. Claro. Son máis madrugadores que a ti. Hombre, claro. No, perdón, señorita. Cónteme. Estes compañeros son xa de 19 anos. Eu son un agregado aquí, eu son un agregado aquí. Ti estabas xogando comigo, despiste un pouquiño bastante, Xa son compañeiros, eu son de Porriño, tamén donde hai os mellores callos, non hai que desperdiciar a este. Non hai que desprestigiar nada. Mentres que puide, tiña salud e gana de comer, vai vivir os anos. E que levas vindo dende cando, contame? Pois, bueno, xa tin algún anos, pero a mellor 15 anos, ben, xa... Además, veñen coas mochilas... Pero ves, gardan porque merece a pena. Veñen coas mochilas... Xo gardan é porque merece a pena, non? Veñen cos vosos, coas empanadas e tortillas e iso, e xa comen aí, pasan a tarde aí. Los Callos de Meis. ¿A que sí? Sí, Dixeron que aquí nada, que só choveron callos matinales. Callos matinales. Matinales, e que ben caen, non? Que están un pouco fríos, pero están de chupete, porque este ano cambiaron a cociñera que enfermou. E veo o cociñeiro? No, veo un profesor de hostelería, non sei como lle chaman, pero di que os fai uns callos moi ricos, estamos comprobando. Un 9,5 sacando o menos cuarto. Ah, bueno, pero é unha boa nota, é unha moi boa nota. Unha nota superable, que chegue de carallo. Aunque lle quitache esa puntuación é porque están un pouco fríos, no, polo día. Home, porque eu tamén en cociña son como un pouco menos carguiñano. Pero practico moita cociña. Mira aquí como presume, No, é verdad. Eu son un cociñeiro
Eu veño aquí da comarca viciña. E logo sodes 5, non? Si, somos 5 magníficos. E o viño que tal, que me dixeron que vende moitísimas botellas. O viño está espectacular, Está espectacular. Para ser unha festa como é, normalmente sempre che dan porrela. Pero este está auténtico. Moi ben, moi ben. Que non se diga, no? Que aquí no Salnés non hai calidad. No, aí, sí. O produto galego é por natureza é de alta calidade, E aquí en Meis ten que ser acompañado sempre de calidad. Menos mal que aquí non hai ronzano para fiar cuchillos, non? Pobre de quen. Aquí encontrámonos con Marta Giraldez, un ano máis. Marta, en primer lugar, felicitarche por esta 34ª edición dos Callos de Meis. Contanos, como está sendo o día? Bueno, pois a verdade é que foi, como todos os anos, un día de nervios, por moitas cuestións, entre outras cousas, porque estrenamos cociñeiro, e a verdade é que, bueno, pois eu, confío plenamente na profesionalidade de Paco, pero, bueno, a verdade é que é algo novo para el, non? E, bueno, pois o que me está dicindo a xente é que os callos están boísimos, o día está maravilloso para comer callos, e, bueno, ahora mismo hai unha cola tremenda para levar, que espero que xa se vaya mitigando, e logo falta todo o mundo que ten mesas reservadas aínda por chegar. O sea que as expectativas son altas como sempre, non? Sí, a verdade é que sí, a veces os días de calor, pois sempre, bueno, a xente ven máis cedo, porque logo se vai ás praias, pero, bueno, hoxe vai ser ao revés, a xente vai vir ao vermú e logo ven a comer. Entón, bueno, vai a ser un día de disfrutar aquí na feira. Pero estábame comentando que hai máis xente que está levando este ano, non? En vez de tomar o que é ahora, neste momento, non? Ahora, neste momento, sí, porque o día está nublado, entón a xente ven a para as casas a que ven a comer ben máis tarde a hora de comer. Non obstante, os últimos anos sí que detectamos que se está levando moitísimo para as casas, é dicir, que a xente ven, lo leva para a súa casa e come tranquilamente, que tamén é unha forma de celebrar os callos, non? Amén. Vou probar estes callos porque isto ten unha pinta increíble, Xa non é só o que din, é que xa se ve. Ahora vamos degustar. Cada vez aquí son máis e mellor. Primeira vez, sí, a primeira vez. E somos 5. Sodes 5. E trae unha cuñada de Lequeitio. O sea, que vindes amigos e familiares, non? Sí, sí. Pois eu acabo de probalos e están espectaculares, Eu é a primeira vez, xa vamos a mirar. Cantos sodes na mesa? Pois somos 7. Sodes 7. Mira, Sí. como nós, Canal Rías Baixas a 7. Pois é o que miramos nós tamén, Canal Rías Baixas. Así me gusta. E vindes todos os anos? Si, todos os anos. E sodes de aquí xa ou vindes de Lexiños? Bueno, un pouco aí. No, somos de Cambados, De así Cambados. que tampouco non somos moi lejos. Bueno, e sodes fiel aquí á festa, Sí, non? sí, sí. Dos callos de Meis. Xa conocemos como é o chove, hai que estar uns na fila, outros xa collemos a mesa, Ajá. e outros poñémonos a cola para coller os callos. Estamos un pouco preparados xa. Iso é bo, hombre, depois de vir Pois. todos os anos, malo será, non? Bueno, será, e de paso orientamos a unha xente Ajá. como se fai. Moi ben feito. E madrugastedes moito para No, coller no, sitio? no. No. E que, como están esos callos? De puta madre. Nunca mellor dito. E chegar e sentarte. É unha maravilla, non? E o día tamén quedou un día Precioso. maravilloso. Non hai calor, non chove, que mellor. Sírvenos á mesa, chegamos, sentamos e comemos, que mellor. Unha maravilla, vos sodes uns privilegiados, Bueno, a botella xa se acabou. E será porque é o número 7, que din que é o número máxico, non será por iso, porque sodes 7. O 7 é que o 7 é un número máxico, a O ver. 7 é impar, pero é moi bo número. É moi Eu bo a lotería número. sempre xogo 7. Sempre, non? E tócame sempre. La factura me espera y él siempre muy responsable. Pero ella siente que el amor se está acabando y que algo se está dando. A xente que vos pide para animar a festa, pidemos algún temiña? Adivina, te devuelvo la pregunta, adivina qué piden. Piden baile, piden música, piden alegría, piden más que nada los temas así actuales gustan muchísimo y aquí estamos como siempre a tratar de darlo todo. Pero os gallos hai que encher ben o bandullo,
pero despois a xente anímase, claro, claro que sí, porque todo o mundo ten que baixar o que comeu, claro. Non hai que andar a facer moita publicidade para que veña, para traelos aquí, non? Non, a verdade que non, a xente de aquí é moi bailadora. Que no hace falta un beso, que le dé una rosa. Expectativas como están. No espero menos, no espero menos. Aquí siempre la gente responde increíble, de verdad, es increíble. Yo digo, la gente come callo, se queda como apalancada. ¿Qué apalancada? Se meten un chupito así y tal, y eso, río y empiezan a bailar. Sí, tremendo, sí. Pero iso tamén é porque vos valedes a pena, ou non? Que lo digan los demás, que lo digan los demás. ¡Que viva Festa Dos Cayos! ¡Vamos allá! Ella tiene fuego en su corazón. E bueno, rapaces, ata aquí o de Festa en Festa de hoxe. Xa mirades, unha festa increíble, cada ano máis e mellor. Estos callos de Mei son espectaculares, xa os probei, están de lujo, a verdade que sí. E nada, queres que gravemos a vosa festa? Pois chama o 986-710741 ou escribe un correo electrónico a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos.